O pasado 1 de outubro, no Pleno aprobábase a designación de dedicacións do grupo de goberno, así como do persoal eventual. A proposta do Executivo saía adiante sen os votos do Bloque Nacionalista Galego, posto que os dous concelleiros electos presentaron a súa renuncia no mes de setembro. Este feito para os nacionalistas pouco democrático, xa que o grupo de goberno aproveitouse dunha maioría temporal que non corresponde coa vontade popular, levounos a pedir públicamente a revogación do Pleno, na que agora volven a insistir, trala negativa do equipo de goberno a facelo, pero esta vez a través dunha iniciativa que levarán á vindeira sesión plenaria. Vimos de presentar unha moción para o Pleno, para que se debata e se vote no Pleno de novembro, onde pedimos como acordo revogar os acordos tomados na sesión extraordinaria e urxente do Pleno da Corporación celebrado o 1 de outubro do 2019. Pensamos que é necesario devolverlle o verdadeiro carácter democrático que ten a institución, o máximo órgano de goberno do noso Concello, que é o Pleno Municipal, onde estamos representados todos os veciños. Polo tanto, vemos que ante un BNG que fai unha oposición responsável e valiente, temos un goberno totalmente antidemocrático que pon os intereses partidistas por riba das institucións. Insisten os nacionalistas en que para eles a revogación dos acordos plenarios tomados nese día é unha condición sine qua non para retomar futuras negociacións. Mentras non se revogue ese pleno, aquí non se fala. E é máis, lle transmitimos que partimos de cero, porque para nós foi unha traición, e non traición ao BNG, non nos enganemos. O BNG non o traiciona a nós, pobra, por algo que fai indecente, traiciona a todos os veciños. A quen traiciona é a todo o pobo, porque esas mañas, eses que presumen de facer política, nova política, non? Ao final, utilizan as peores mañas que algúns conocíamos de antaño en política. En caso de non aceptar a súa solicitude, os nacionalistas non descartan levar o caso aos xulgados.